Pois mira, eu, cando empecé a ir ás ruadas, tiña calcetís. 18 anos, hasta 19, ti non tiñas para ir ás ruadas. Non podías ir. Xa non te deixaban, pasa para ali, porque non vais a tal, vai para ali, porque de momento non és moza ninguna. Era o que che dicían. Era así. Como é dos calcetins? Os calcetís. Que non che daban, tiñas que ir dos calcetins. Claro, que mentes que tuveras calcetís, non podías ir ás foliadas. Despois dos 18, por exemplo, que era o 18 ou así, podías, pero mentes que andabas con calcetín non ibas a robar. E despois con que andaba? Con as medias. Despois se poñían as medias. E non podías ir á misa tampouco, que tuveras unha blusa como estas, tiñas que levar unha chaquetilla tapando os brazos, e así, e o velo, posto todo. É que eu non sabía o das medias, o sea, Dos calcetís. e medias. Pois era así, alá na aldea era así, non podías. Poñía os calcetís, ti se cadra querías poñer de boja uns zapatos bonitos ou tal, pero non, antes que non tuveras esa edad, tiñas que andar con eso. Eran cousas que eran así.